Algunhas zonas como a Avenida República Argentina, a Travesía de San Bernardo e varias rúas do barrio de San Lázaro dispoñen xa das novas luminarias LED que o Concello está a instalar en todo o casco urbano. En total sustituiránse preto de 1.100 lámpadas de vapor de sodio por estas luces, moito máis eficientes. Esta actuación financiada polo Concello e o IDAE supora un importante aforro enerxético e económico, así como unha notable reducción das avarías que rexistraba actualmente a rede xa obsoleta. E vai a supoñer que se produza un aforro enerxético significativo na factura que paga o Concello por ese custe do alumeado público, que se disminuya tamén a incidencia de averías, porque moitas desas luminarias tiñan 30, 40 anos e estábase dando unha casuística de reiteradas averías, era necesario levar a cabo determinadas reparacións de unha forma máis ou menos continua, hubo que sustituir moitos desos cuadros eléctricos, co cual se pode disminuir a potencia contratada e con unha menor potencia dar o mismo suministro, mellora a intensidade e a calidade lumínica. A renovación das luminarias, que se estenderá posteriormente ao resto do casco urbano e das parroquias, súmase a outras actuacións que está a desenvolver o Concello para incrementar a eficiencia enerxética, como a colocación de paneis solares e caldeiras de biomasa en edificios e instalacións públicas. Pois veñen de instalarse dúas caldeiras de biomasa para conseguir tamén un aforro enerxético no Conservatorio de Música e no Coliseo Noela. Foron tamén varias as caldeiras de peles instaladas en distintos locais sociais. Estáse traballando tamén, e xa se fixeron unha serie de melloras importantes na piscina municipal en aras de obter esa eficiencia enerxética e en outras instalacións deportivas. Agora estáse traballando tamén nun proxecto para mellorar esas instalacións de climatización, tanto de xestión de peles na piscina municipal como na instalación de paneis solares en distintas instalacións públicas. Ven tamén de colocarse unha serie de paneis solares na lonxa de Testal, unha obra realizada a través da Consellería do Mar da Xunta de Galicia. Dende o Concello agardan que a renovación do alumeado se complete en primavera. Ademais do aforro enerxético, destacan a mellora estética e de intensidade lumínica que proporcionarán as novas lámpadas.